A ese de Chantada aínda pode soñar coa permanencia e xa prepara o seguinte asalto. O pasado domingo xogaba un importante encontro no Sangoñedo contra o Dumbría. Había que gañar e os de Óscar Méndez non fallaron e impuxéronse pola mínima cun gol de Cadete no minuto 26 de encontro. A vitoria puido ser máis abultada, pero a sorte non acompañou e houbo que sufrir ata o final, pero o obxectivo cumpriuse e os 3 puntos quedaron no Sangoñedo. Sí, moi importante porque é clave para intentar conseguir a salvación, e ainda máis os 2 partidos que nos quedan, temos que andar os 2 para, creo eu, vaya que permanecer outro ano máis en preferente. Bueno, tivestes moitísimas ocasións, perdonastes moitísimo. Perdonamos no primeiro tempo, sobre todo, e nos tópicos do fútbol, quen perdoa, ao final non erramos e tal, pero acabamos sufrindo demasiado, porque foi o partido, máis que nada como empezou a primeira parte, que se imos ao descanso cun 3-0 non sería algo escandaloso, por así decirlo. Os goles resístense a ese de Chantada. A pesar de ter ocasións, fallanse moitas, polo que este partido podría resumir o que aconteceu na tempada. Si, non empezamos moi ben a tempada, empezamos con moitos problemas, as lesións afectáronnos moito, custounos collerlle o ritmo á competición, pero ahora neste último tramo final creo que estamos moi ben, considero eu, vaya, e que vense ben a última racha de partidos que levamos ahora 2 victorias seguidas e con boas sensacións, que é o importante. Bueno, vindeiro partido de fora, hai que ganar. Si, hai que ganar, imos a Sada, un rival complicado que na primeira volta ganounos aquí 0-2, creamos poucas ocasións de perigo, pero bueno, é un partido novo e esperamos traer os 3 puntos. Despois xogades o último aquí, se ganades os 2, ainda así habría que esperar, non? Si, non dependemos de nós mesmos, pero bueno, como che dixen antes, se ganamos os 2 partidos, poñeríamonos con 41 puntos e eu penso que bastarían para manterse na categoría. Dende logo que sería unha boa nova, despois dunha tempada na que se sufriu moito no Sangoñedo.